paisaxe que obviamente evoluciona co tempo e vai cambiando, non hai ningún paisaxe estabilizado, morto, senón que todos os paisaxes van cambiando, non? O de Lalín cambiou, pero aínda así temos unha paisaxe, desde o punto de vista do arborado, pois certamente digna de mención, non? Temos en torno, según o censo forestal, temos 14.000 hectáreas de arborado e temos en torno a 5.500 hectáreas de arborado de castiñeiros e de carballos, non? E aquí estamos a falar tamén dun dato que eu non sei onde saleu, porque se falan de 2.000 carballos ou 2.000 castiñeiros e non son. Estamos a falar en torno a 300 e poucos castiñeiros e carballos, non? Hai pinos, hai vidos, hai eucaliptos, pero o número non son 2.000. Eu digo isto para precisar porque realmente o ámbito do monumento natural non se toca. Estamos a falar dunha distancia moi prudente e, obviamente, iso é algo que é real, non? E que quizás teñamos que precisar para non facer precisións erradas, como tampouco hai árbores senlleiras no ámbito no cual estamos a falar. Si dentro do ámbito do monumento natural, pero non fora a 1 kilómetro e medio dele, non? Bueno, este debate, que é un debate que obviamente é un debate que suele ser moi habitual, cando se fai unha gran infraestructura, cando se fai un gran equipamento, suele haber este debate, non? Eu lle recomendo a vostedes que lean un libro dun colega xeógrafo e político catalán, do León Nedo, que se titula Aquí no, e que basicamente marca o que está pasando aquí en moitísimos outros sitios, cando se fai unha línea de alta tensión, unha vía de ferrocarril, un parque empresarial, etc. Porque aquí se recopila, e aquí se ve moi claramente, que aquí hai dos intereses contrapostos. Hai dos intereses contrapostos. E, digamos, ambos son lícitos e ambos son necesarios. E quizás o arte da política sexa intentar compatibilizar esas dúas necesidades. Por unha parte, hai unha necesidade e un interés da conservación ambiental, indiscutible. E hai que sempre buscar que a acción humana impacte o menos posible no territorio. Unha gran infraestructura, como é o caso, sempre fai, pero hai que intentar minimizar ao máximo este impacto. Pero, por outra parte, e en este caso concreto, hai tamén unha necesidade de construir unha infraestructura dun suministro enerxético que vai abastecer ao conxunto de Lalín. E aquí hai un dato que a veces se obvia. Lalín, como a señora Adán sabe perfectamente, ten un suministro enerxético en cola. Que quere dicir eso? Que a subestación de Fenosa, de Lalín, ten só unha entrada de enerxía por vinte de Beresá. O que se pretende é sustituir este modelo en cola por un modelo anillado, que teña abastecemento de Beresal e que teña abastecemento do Irixo. Por qué? Porque iso dá moita maior garantía ao suministro enerxético e permite un suministro enerxético de máis calidad. Sen ir máis longe, pasa dunha potencia de 66 a 132 ou 133, non recordo ahora mesmo. Vostede sabe que fai uns anos, non moito, houve un problema que a línea de Beresal á subestación e se quedou a línea apagado, co cual temos que intentar evitar esa cuestión. E este quizás é un proxecto importante para o conxunto dos veciños. Leva máis de 10 anos en tramitación, e entendemos que todos estaremos de acordo. Eu creo que aí estaremos todos de acordo en que anillar a subestación de Fenosa en Lalín é necesario. Aí estaremos de acordo. Quizá non estemos de acordo en por onde vai o trazado. Aí é onde temos o punto de discusión, verdad? Porque eu tamén cheguei a ler que se cuestionaba que se abastecera esta subestación desde un punto de vista anillado, é dicir, para ter unha dobre entrada de fluxo. Claro, aquí se fala dos intereses dos veciños e dos intereses dos cidadáns, de estar ou non estar ao lado dele. E aquí, por suposto, eu digo personalmente, políticamente, nós estamos ao lado dos veciños e dos cidadáns. Dos veciños que queren preservar a súa riqueza natural, por suposto que estamos ao lado deles, pero tamén estamos ao lado daqueles veciños que teñen fábricas, que teñen granxas, que teñen viviendas e que tamén merecen un suministro de máis calidad e de máis seguridade que lle vai posibilitar anillar esta subestación, non? E que deixe, como xa dixen, de estar nun sistema de cola que ten un risco evidente de que en caso de avería desa liña Beresal subestación, quede un pobo de 20.000 habitantes morto enerxéticamente, non? E claro, hai que compatibilizar ambas cuestións.
Falaba a señora Alán do Concello. Bueno, eu, como vostedes non é nada novo, eu tuve en varias reunións co señor alcalde, con outros técnicos e políticos municipales, con a plataforma, cos técnicos de Fenosa, etc. Mesmo onte, houve unha, eu non pude acudir porque estaba aquí en comisión, pero se non houbera acudido, e asistín personalmente a moitas destas reunións. Eu creo que, nese sentido, a nosa emenda o que plantexa é intentar compatibilizar ambos intereses. E que é o que plantexa a nosa emenda? É que non se comence, que se paren, que non se comence, que se paren os traballos de gas natural Fenosa en este entorno, que é un entorno a medio kilómetro, un trazado de medio kilómetro aproximadamente. Creo que, un segundo. E que aquelas solucións alternativas que se están estudiando, se estudien, tendo en conta sempre a búsqueda da máxima protección, que é un objetivo común, do arborado autóctono, que non se tare, ou que se tare o mínimo posible do arborado autóctono. Nós queremos preservar o arborado autóctono, queremos manter a liña de suministro, porque non queremos esperar outros 10 anos para solucionar un problema que temos, é que se minimice a incidencia ambiental. Políticamente, e en ese sentido vai a nosa emenda, entendemos que é máis sensato, moito máis sensato, avaliar as posibles alternativas de trazado, fíxense ben o que digo, de trazado ou a propia variación da liña. En eso é no que se está traballando. Temos unhas reunións, digamos, de xeito inmediato, para que Fenosa plantexe, Gas Natural Fenosa, plantexe a solución que pasa sempre por talar o mínimo número posible de arborado autóctono. E esta solución, ou as solucións que nos van a plantexar, nós entendemos que temos que esperar a coñecelas. Se, obviamente, non lles convencen nin os veciños, nin convencen ao Concello, nin convencen ao Partido Popular, haberá que tomar outras medidas. Pero o que pido é sensatez, pido que haya, que non caigamos, digamos, na precipitación, e que evaluemos técnicamente a proposta que Fenosa lle vai facer aos veciños para intentar compatibilizar esos dous intereses, esas dúas necesidades que dixen. Unha, anillar a subestación. Dúas, preservar o arborado autóctono. É dicir, plantexamos abrir un paréntesis, esperar que Fenosa fare, e unha vez que Fenosa fare, pois teremos que falar os grupos políticos, terán que falar os veciños, terá que falar o Concello, e teremos que tomar unha decisión partindo desa dobre premisa. Conservar ao máximo, evitar a tala de arborado, e segundo, posibilitar que a subestación de Fenosa, de Larín, sexa abastecida en anillo, é dicir, este dentro dun anillo, que posibilite que teña dúas entradas de enerxía e non este, como está hoxe, en coda, que é un risco enorme, un enorme risco para o conxunto de veciños, familias, granxas, fábricas, negocios, etc. Porque estamos vendo só unha parte do problema e eu creo que debemos ver o problema nas dúas perspectivas. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rodríguez. E turno agora de peche de posicionamento. Perdón. E turno para o representante de AGE, señor Sánchez. Sí. Bueno,